Esta é a parte de arriba do parque. Estamos a perder o camiño do lago. Será por aí? Ou é por aquí? Como facemos? Vamos a explorar aquí e despois volvemos a baixar. Mira as planticas tropicais. Debe ser por ali. Ali está, mira, a balconada. Uy, ellos y su tranquilidad. Este é un paraíso no medio da ciudad. Pasamos polo puente Rei Juan Carlos I, esta locura, e chegas aquí, hai unha paz, ainda así se oi o tráfico de fondo, Que me fixen traer auga. E os abanicos, os abanos. Salida, exit para aí, pois nós estamos do revés. Aí está o lago. Si se ve moito mellor desde aquí.